por o seu laudatio que acabamos de escoitar e por acompañarme hoxe xunto con Pilar, a súa muller. A Luís Baños, pola súa profesionalidade e pola elaboración deste vídeo tan emotivo que acabamos de ver. E finalmente a miña familia, aos meus pais, Pepe e Marina, a miña muller Silvia, as nosas fillas Marina e Adela, aos meus tíos Ramón e Mari Carmen, ao meu irmán Pepe e a súa familia, Sandra e Lucía, e aos meus primos José Avelino, María José e Finamor, que tamén hoxe me acompaña. Para min hoxe é un día moi especial. Na miña vida tenme premiado por moitas cousas, por o meu expediente académico, por traballos de investigación, por labores de xestión científica, pero nunca me tiñan premiado, que é, como así o vexo, por o amor e o cariño que lle teño a esta terra, que é tamén o amor e o respeto que lle teño aos meus pais, aos meus avós, ás miñas tías avoas e a todos os meus antepasados que viviron e traballaron aquí en este concello e aos que quero tamén facer partícipes desta homenaxe.